Diario Luso Galaico está hoy en Moraña, porque se celebra a festa do Carneiro Espeto. Efectivamente. E estamos con un dos asadores, pero dos asadores importantes, que é Jorge García. Efectivamente. Jorge, levas cantos anos me dixeches antes? 26 con 26, desde 2002. Desde o 2000. Desde o 2000, Desde exacto, 2000. 26 anos. Non serían 24, non? Entón, hoxe é o día grande, non? Sí. Dentro de 2 horas a xente vai a estar buscando o seu carneiro para partilo na mesa. Sí, sí. A que hora se encendeu o fogo? Ás 6 da mañá. Ás 6 da mañá. Sí. Todos por igual, todos ao mesmo tempo. No, ao mesmo tempo non, empezamos por alá, por aquela punta, uns viñamos espetando, descargando do camión cámara, espetándose aí na terra, e outros viñan xa prendendo o fuego a fogueira. Porque os carneiros xa veñen preparados, limpos, totalmente... Eso despois temos que facelo nós, enganchalos no gancho, sí, atalos. Sí, pero ven xa limpio sí, para asar. Sí. Mira a cámara, para que nos veñan, sí, nos claro. vexan os nosos ointes. Efectivamente. Bueno, entonces, Jorge, cal é o segredo para que este a punto a carne do carneiro, que eu me imagino, non sei cantos anos teñen estes exemplares. Estos son xóvenes. Menos dun ano. Menos dun 10 meses. Tipo cordeiro, non? Sí. Menos dun ano. Sí. Canto tempo precisa de lume, así, alrededor? 8 horas. 8 horas. De 6 da mañá a 2. 8 horas. Sí. Cantos carneiros tedes este ano e cantos asadores, pinches de asador? Pinches, pois mira, temos chavalíns, habrá 4 ou 5 pinches, e asadores 8 ou 10. 8 ou 10. Sí. Número de carneiros? 204. 204, que isto vai alimentar, sabemos as mesas que están dispostas para isto é o almorzo. Para cada mesa destas, sí. Vaixe un cordeiro destos. Un cordeiro para sí. cada mesa. Sí. É dicir, que comenzáis, máis menos, serán este ano... Como o ano pasado, aí anda cousa. Dime un número. Comensales que podemos ter aquí... Cantas mesas temos? Poderemos ter aquí 2.500 comensales. 2.500 comensales. Hubo un ano que tuvemos 4.200 comensales aquí. Non collía máis, xa moi apretado, sabes que hai espacio. E hai xente que dá fora, verdad? Moita. Porque hai un prazo, non? O Concello pon un prazo. Sí, nese prazo hai que cerralo porque senón isto non dá para máis o sitio. Desborda. É que a carballeira é limitada. Claro, non hai máis sitio. Pero isto é fantástico, no pleno centro comerse un carneiro. Hombre, isto é o mellor do mellor, vamos. E a comida só é carneiro, No, hai empanadas, 2 empanadas. Unha de bacalao, creo que é, e outra de zorza. Vale. E pan, viño, como podes ver, mira, auga, platos, cubertos para comer, café que se prepara aí, con gotas, todo. A canto sae o prato para cada comensal? A canto sae o prato para cada? Pois mira, o lote... Aproximadamente son 20 euros, pode ser. Por aí, 20, 25 máis ou menos. Aí anda a cousa. E a xente que ven aquí, que só de Moraña, de fora, a maioría... A maioría de fora, de aquí de Moraña hai tamén. Pero a maioría das mesas son de fora, de Coruña, de Santiago, de a zona Vigo, como nós que vimos de Vigo. De Vigo hai moita xente tamén aquí. De onde máis? De o Rosal tamén. Vale, e como naceu esta festa? Isto foi... Isto, mira, vai 50 anos de festa. Porque isto comíase nas familias, facíanse nas fincas? Non, empezouse a facer aquí. Dicen que foi un señor que emigrou daqui de Galicia, Argentina, bueno, tiña familia aquí, a carne son bons asadores. Os argentinos asan moi ben, e teñen carne boa, que é importante tamén. Ter un bo produto, se eres bo asador e non tes un bo produto, non podes facer nada, sabes? E a partir de aí empezou a facelo para un grupo de xente, sempre nesta carballeira. Sí, empezaron a facelo tal, de pouquiño, hasta ahora... E hai xente que o faga de xeito privado para a súa familia? Moita, por aquí nestas casas, moita. Sí, moita. Se vas a dar unha volta por aí,
xa miras en algunha casa unha fogueiriña máis pequena que esta, pero mellor con 3 E cordeiros. que pode costar un cordeiro así, sin asar? Sin asar, vivo. Vivo, sí. Un carneiro. Un carneiro, pois mira que che pode valer 120 euros. 120 euros. Sí, vivo, despois tes que, bueno, facer o chollo. O sea que vemos que xa atopamos unha rotonda onde hai un monumento. Sí, aí, o sea que sí. calquera época do ano, se un quere facer fotografía ao espeto, Sí. o carreiro ao espeto, sempre o pode atopar Aquí na tamén, rotonda. ou calquer cousa. É a festa por excelencia de Moraña, e Sí. polo que son descoñecidos en toda Galicia e fora, Sí, verdad? sí, somos os dos espetos, son Deste daqui. ano hai algunha cousa especial, algunha innovación, algo que outros anos non o fixerades e que o implementades este ano? No, estamos facendo igual que o ano pasado. Bueno, cambiaronnos o sitio, que non estaba así. Isto xa ves que a calle está nova, todo novo. O terminaron aínda o viernes. Bueno, é o que temos novo este ano, que o asao é igual ao do ano pasado. Moi ben, Jorge, pois ahora invita a toda Galicia, este ano xa non poden vir, pero No, para o porque vindeiro xa está. ano, como os convencerías mirando a cámara, que Pois, lle dirías a xente para que veña a Moraña a coñecer isto? Que se animen a probar o noso carneiro ao espeto, que está moi, moi, moi rico. No ano 27. No 27, que xa este ano poden vir xa... a Santiago, ano santo, ademais, pola Pois tarde por poden ese ir mismo. a gañar a indulxencia. A Santiago, claro, A comer Santiago. aquí e despois a Santiago, ali a... Joder, Moi ben, pois moitísimas gracias, Jorge A vos García, por vir. asador mayor. bueno, Yo te nombro ya o asador maior, o maior bueno, está ali adiante. Pois o número 2. Bueno, o número vale, 2, moi ben. moitos éxitos. Vamos a degustar aquí, Diario Luso Galaico va a degustar eu quero isto. que probedes isto. Esperemos que estea ben, porque se está ben, isto vai ter unha repercusión no norte de Portugal. O mellor vai para para vos. O mellor bocado vai para vos. Moitísimas gracias. Vinde por aquí e... Mira a cámara e xa rematamos. Vindes por aquí e comedes algo moi rico. Probástelo algunha vez? No, é unha primeira ti vez. tampouco. Sí, O operario de cámara, sí. gustouche? Onde o probaches? Aquí? O ano pasado? Este ano está mellor. Xa mo dirás. Moi ben. E ti que vai ser a primeira vez? É a primeira vez, Vas a vouche ver decir ao que me acabar, vas a vouche buscar. Vasme a felicitar Jorge aí García, morañés, dis así, non? de sempre, morañés de toda a puta vida. Asador número 2 aquí na festa do Efectivamente. Carneiro Espeto.